que volve a sarna e volve ademais, Héctor, imos se queres aí pro pantallón, imos para lá porque... volve con forza, ademais preocúpame moito entre a xente nova, agora que Gloria me botou menos anos, entre a xente nova e que ademais tampouco podemos fiar necesariamente a malas condicións de hixiene, aínda que sí ten un pouco que ver, din os expertos, coa precariedade, non? Sí, sí ten algo que ver coa precariedade, pero non ten nada que ver un pouco coa hixiene. Si é certo que unha enfermidade, cando se fala de sarna, sempre se asocia pois, o mellor a persoas en fogar, persoas con unha hixiene moi deficitaria, pero non é así para nada. Podémola coller calqueira en calquer momento e contaxiarnos de sarna e logo para quitala hai que botarlle tempo porque non é tan doado, ademais de rascar. Xa me está picando todo solo de falar de sarna. Sí. Claro, isto dicía porque nesta época onde cada vez hai como máis mobilidade, máis pisos en aluguer, onde pois estamos unha época, nos imos, non se cambian colchóns, en fin, esas cousas, pois que pode propiciar, din os expertos, este repunte tan extraño. Esa precariedade habitacional sí que influe directamente nesta, e tamén o movemento, tamén o turismo. Movémonos continuamente, ás veces non imos hotéis, imos a alquileres vacacionais, estamos continuamente, como decíamos, o ese colchón que non se cambia, que non se limpia como ten que ser, ou incluso unha mesma habitación compartida por varias persoas, e claro, todo eso ao final propicia a aparición deste tipo de enfermedades dermatolóxicas que ademais do desagradable, pois logo pican e que a veces son complicadas de acabar con. Aí estamos vendo precisamente esas causas, non? Esa resistencia aos tratamentos da que falábamos tamén o outro día, e esas tamén que estabas apuntando, non? Claro, porque temos aquí a solución, que a solución sempre vai ser esa solución de permetrina para botar por todo o corpo, pero ollo, porque o ácaro da sarna está evolucionando, estáse volvendo máis listo e xa prácticamente casi moitas veces é inmune a esta solución de permetrina, porque ese ácaro da sarna hai que lembrar que, claro, falamos de sarna, pero a culpable é un ácaro. Claro, imos a porlle cara, se te parece. Pareceme ben. Ao inimigo, para entendernos na casa. É precioso como de ver. É un ácaro, porque ademais non podemos confundir con chinche, non? Non, para nada, para nada. Estos son cousas distintas, unha cousa é o ácaro da sarna e outra cousa son os chinches. As picadas son distintas e sí que imos ver ademais... Aí temos, claro, cal é a diferencia, non? Entre ambos os dous. Claro, no caso de chinche, o que fai o chinche é saltar sobre a pel e deixar as picadas. É dicir, normalmente son picadas en liña, que imos ver unha, dúas, tres, catro picadas en liña, e si é certo que imos ver pois, ese tipo de lesións, como pequenas graniños abultados, pero sempre, normalmente, en liña. Que ocorre coa sarna? A sarna é diferente. O ácaro da sarna, cando chega a nosa pel, o macho e a femia copulan sobre a nosa pel. E logo, o macho morre e a femia o que fai é escarvar túneles por debaixo da nosa pel. Métese debaixo da pel, escarva ese túnel, por eso imos ver unhas lesións máis tunelizadas, non como no caso do chinche, que é simplemente na superficie, neste caso tuneliza por debaixo, quedase aí debaixo, aí deixa os ovos e a femia morre. Eses ovos, cando eclosionan, a pel rompe e saen novos ácaros da sarna pola nosa pel que volven ter relacións e volven... Por eso decimos que é tan difícil acabar con ese ácaro da sarna. En a lesión da pel si que imos ver algo totalmente distinto, esas lesións tunelizadas, a diferenza do chinche que é máis na superficie. E claro, cales son os síntomas da sarna? É dicir, ata ese momento da erupción que nos estabas describindo? Pois sobre todo, primeiro, o pruído. Imos ter moito pruído, imos ter aí que aparecen esas ronchas son por esas lesións que deixa debaixo da pel e o pruído polas propio ouriño, polas propias feces dos ácaros da sarna. Claro, andan pola nosa pel. De feito, se temos boa vista de cerca, podemos velos incluso... En serio? Sí. Miden unhas 400 micras, que máis ou menos é como 3 ou 4 cabelos, máis ou menos así pegadiños, entón podemos velos por aí camiñando pola nosa pel. É unha cousa un pouco desagradable de ver, como decimos, porque ademais son feos, ou seja, teñen 8 pares de patas, é unha cousa asquerosa, e que podemos ver aí que teñen esas relacións e que logo métense por debaixo da nosa pel. O seguinte lesións tamén, pequenas ampolas. Por que? Porque deixan esas lesións, os ovos eclosionan, o ácaro da sarna rompe a pel para sair e acaba provocando esas ampolas e esas lesións. Vale, ese bicho feo que estás describindo, que decide colonizarnos, onde está? Como chega a nosa pele? É dicir, onde podemos atopar? Por aquí vexo por aquí toallas, pois mira, ata un peluche, é dicir, onde se atopa? Podemos atopalo nun peluche, nunha toalla que compartamos. Eu sécome con esta toalla, deixoche a ti, secaste xarnosos os dous, eu deixote estas sábanas, o que sexa, ou simplemente polo contacto, nos damos a man e xa tamén xarnosos os dous. Por que? Porque camiña pola nosa pel, os ácaros están camiñando pola nosa pel e simplemente con ese contacto
el contacto humano ou simplemente compartindo prendas ou ai, que suadoiro tan bonito, deixasmo tal, sí, pois hoxe poño eu, mañá poñolo ti. Por eso está aumentando tanto entre a xente nova, especialmente entre os 15 e os 25 anos, estamos vendo un repunte importante da sarna por ese compartir roupa moitas veces. Ai, que pantalón, como me gusta, bueno, mañá cho deixo. E aí estamos compartindo ácaros Pero da que sarna fai que o tamén. bicho decida facer ese túnel e comezar a, bueno, pois a amargarnos a vida? Como Pois que unha vez que nos deixan esa prenda ou unha vez que tocamos ou dormimos nesas sábanas que teñen ácaros da sarna, vaise quedar pegado pola nosa pel, vai empezar a camiñar pola nosa pel e cando un macho e unha femia se atopan, teñen relacións, o macho morre e a femia o que fai é escarbar para poder deixar os ovos, escarbar por debaixo da nosa pel, non nos doe realmente, non é como unha picada dunha vespa ou de algo que notas aí o picado, non, realmente vai escarbando, non nos vamos dar conta, pero escarba debaixo da nosa pel, deixa os ovos e cando pasados unhos días eclosionan, salen novos ácaros da sarna que empezan a ter outra vez de novos as relacións ou empezas a compartilos. Claro, e como se trata isto? É dicir, unha vez que temos estes síntomas que nos diagnostica, ¿no? Un dermatólogo, un médico de cabeceira que temos isto, como se trata? Que ademais é moi habitual, repito, é moi habitual que cheguen casi cada semana novos casos de sarna. Como se trata? Primeiro, o tratamento máis habitual é unha loción de permetrina que hai que botar por todo o corpo, non só por onde temos as lesións. Podes ter as lesións pois no cóbado, normalmente buscan pliegues para onde deixar os ovos porque fai máis calor, hai máis humidade e lle gustan máis. Pero hai que botar esa loción por todo o corpo, e non só hoxe. Botámola, por exemplo, hoxe e volvemos a botala dentro de 7 días e logo dentro de outros 7 días. Se non facemos ben o tratamento, temos máis probabilidades de seguir recaendo na propia sarna. Pero logo, ollo, porque tamén temos que na roupa de casa, na roupa de cama, na roupa que nos poñemos, incluso nos xoguetes dos nenos, nos peluches, hai tamén que actuar sobre eles. E como actuamos? Pois de dous xeitos. Ou ben, o lavamos todo a 60 graus, ou ben, temos por aquí unha bolsa de plástico, porque podemos coller todo isto, metelo nunha bolsa de plástico, pechala ben e deixalo aí unha semana. Porque logo dunha semana o ácaro da sarna morre e xa non estamos contagiados. É dicir, que se a sarna chega a un fogar, claro, provoca un contratempo bastante grande, é dicir, porque hai como que limpialo todo. Hai que limpialo todo, hai que aspirar ben as alfombras e todo o que se poida ou non o que se poida lavar a 60 graus e o que non se poida lavar, vámolo deixar metido nesa bolsa de plástico, porque non só se trata a persoa que ten a sarna, se entra nunha unidade familiar, vivimos 3, 4 persoas, sarnoso un non, sarnosos todos, hai que botar todos. A crema todos. Todos, aínda que non teñamos, bueno, pero eu aínda non teño lesións, a mí non me afectou. Estáche afectando porque realmente estás compartindo en torno con esa persoa, estás sentándote no mesmo sofá, compartindo unha manta para taparte no sofá ou o que sexa, estás tamén contagiándote. Esa crema entendo que leva medicamento, non? Sí, leva permetrina, unha loción de permetrina que tens que botar por todo o corpo. Que ocorre? Que estamos vendo resistencias a esta loción. Entón, claro, cando non acaba de funcionar ben, porque hai algún tipo de ácaro da sarna que é máis listo que outro, se che tocou o ácaro listo, non vai funcionar. Entón, temos as pastillas para tamén acabar con el. Pero en principio, o ideal é sempre empezar pola crema. Bueno, pois que non me estoque o ácaro ni listo, ni menos listo, porque vaya lío. É terrible. É terrible, como dis ti, moita incidencia. Yo cuidado con isto. Creo que temos WhatsApps. Imos ver que nos consultades sobre a sarna. Dixérome que o aceite de árbore de té pode previr o contaxio. Isto é certo? O aceite de árbore de té empregase moito, pero para os piollos, que tamén son outros bons tamén. É para os piollos. Son primos dos ácaros, non? Sí, pero neste caso o primo da sarna vai dar igual o aceite de árbore de té. Non temos xeito de previr o contaxio de sarna. Non hai se xeito. pode previr, non hai nada que podamos facer para dicir, bueno, como fago isto, xa non vou coller sarna. Non hai nada que podamos facer. Unha boa facer. higiene personal Axuda, pero realmente se logo ti se entras en contacto con outros elementos de outra persoa que si ten sarna e que a mellor non o sabe de momento, pois claro, é difícil. Habería que limitar moitos contactos sociais, falar solo con persoas e contactar con persoas que non teñan os síntomas nese momento. Non é doado, non é doado. Bueno, non é doado, ai Dios mío. Bueno, imos con outra consulta a ver que nos din por aquí. Estiven hai 2 semanas cunha persoa infectada con sarna. Sego sin síntomas. Estou libre?
de momento sigue sin síntomas, eso é bo sinal. É bo sinal, pero non quere decir o 100% que non a vaya a coller. Eu que alucino, pero por que estiveches con esa persoa con sarna? Pero probablemente porque non o sabía, porque realmente os primeiros síntomas, ti cando empezas coa sarna, tes un pouco de pruído, co que me salió aquí, sempre se pensa, calqueira cousiña aí, estes graniños calqueira cousa, porque empeza por unha zona pequena, ou aquí entre os dedos, saliu aquí, non sei, calqueira cousa. Pero logo, claro, empeza a estenderse, empeza a aumentar, e cando xa o pruído é moito, e ves que as lesións aumentan, é cando vas ao médico. Pero neses primeiros días ti sigues facendo vida normal, realmente. Entón, claro, non te das conta de que tes sarna. Así que cabe a posibilidade... Período de incubación é longo, Ás veces tardas, desde que estás cunha persoa con sarna, ás veces tardas uns días en darte conta e ás veces podes tardar varias semanas. Entón, 2 semanas, bueno, está bastante ben, pero eu hasta a terceira semana ou así non estaría completamente tranquilo. Ánimo, amigo ou amiga, e a viciarse. A ver, dime que un máis sobre este tema. Lin que meter a roupa no congelador durante horas tamén acaba cos ácaros da sarna, é verdade? Pois é certo, sí é certo. Sí? Claro, a solución que estábamos dando aquí era lavar todo a 60 graus ou metela nunha bolsa de plástico durante unha semana, que parecíame un pouco a solución máis sinxela. Pero sí é certo que se tes un congelador moi grande onde poidas meter a roupa toda, claro, no meu congelador non cabería, pero se tes un moi grande podes metelo todo, se o metes a menos 10 graus durante unhas 5 ou 7 horas, 7 horas a menos 10 graus, tamén acabas co ácaro da sarna. Así que se tes un arcón grande onde meter todo, é unha solución máis rápida. Pois que bo consello, moitas grazas, querido Héctor. Outra cousa que aprendimos hoxe sobre a sarna.